O primeiro é ampliar a todos as persoas maiores de 65 anos a vacina reforzada contra a gripe, que ofrece máis protección frente ao virus da gripe e fortalece o sistema inmunitario con acreditada eficacia. A toda agora, esta vacina iba dirixida a maiores de 60 anos que vivían nunha residencia e despois ás persoas en xeral de máis de 70 anos. E agora ampliamos e todas as persoas maiores de 65 anos, vivan onde vivan, non teñen que estar nunha residencia, poderán vacinarse contra a gripe. Con isto pretendemos chegar, con esta ampliación, a un 35% máis de poboación diana ata chegar a 730.000 persoas. Para que isto sexa posible, lóxicamente, hai que ampliar o número de vacinas, xa que hai máis persoas para administrarlla, e hoxe o que acordamos tamén, aparte desta ampliación da poboación diana, é incrementar un 10% a partida para adquirir vacinas antigripais reforzadas de cara á vindeira campaña. En total, 9 millóns de euros.